Nace o proxecto Traslatio Experiencial da Mancomunidade de Barbanza-Arousa, cun orzamento de 2,6 millóns de euros, promoverá a digitalización do destino grazas á Ruta do Mar de Arousa e Ulla. A Mancomunidade de Barbanza-Arousa estrea o proxecto Traslatio Experiencial, co que pretenden digitalizar o destino turístico. O Pazo do Martelo de Rianxo acolleu a presentación do novidoso programa, que conta cun investimento de 2,6 millóns de euros. É un dos 5 proxectos de toda España que se beneficia dunha liña de axudas convocado polo Ministerio de Industria e Facenda. Que aposta pola modernización das empresas turísticas e por un turismo respetuoso, sostible e digital, que xere riqueza e, sobre todo, que xere traballo de calidade no territorio. Desde o inicio esta era unha das apostas que tiñamos, unha aposta, por certo, moi ambiciosa, pero estábamos absolutamente convencidos do seu potencial. Por iso, dende o Goberno se dedicou un esforzo nunca antes visto da man dos últimos ministros de Industria ao sector turístico. Un esforzo do que hoxe estamos a ver os seus froitos e tamén con intensidade unhos froitos que afectan a todo o pobo de Galicia. O principal obxectivo deste traslatio experiencial é a modernización e digitalización do destino turístico. Aproveitar os recursos do territorio e trasladalos á rede é a meta marcada pola Mancomunidade de Barbanza-Arousa. Este proxecto tiña varios obxectivos porque está xustificado ou xustificámolo en relación á Ruta Mar de Arousa-Río Ulla, o noso camiño de Santiago por mar. Entón, tiñamos facendo un análise, facendo un diagnóstico, había varias cousiñas que necesitábamos mellorar para potenciar aínda máis este camiño de Santiago. Por un lado, necesitábamos intensificar a competitividade do destino conectando os recursos do territorio coa ruta xacobea. Necesitamos que as persoas que realicen este camiño, cando chegan aos portos, cando chegan aos náuticos, poidan disfrutar do resto das vilas, non soamente que a pegada económica quede soamente na parte do náutico, senón que se poida reestruturar en todas as vilas. Os 4 concellos do Barbanza na ría de Arousa sitúanse así á vanguarda nacional en canto á modernización turística. Hoxe, con este proxecto, damos un gran paso na evolución do noso destino e, en particular, na transformación do sector turístico. A digitalización e a innovación son o futuro, e estamos comprometidos en levar a cabo unha revolución tecnolóxica que fortalecerá a nosa identidade como destino turístico e mellorará a experiencia de cada visitante que escolla disfrutar das nosas maravillas. Nos últimos anos estamos a ser testemunhas de como o sector turístico está a cambiar a nivel global. As expectativas dos turistas, os avances tecnolóxicos e as novas plataformas digitais reconfiguraron por completo o xeito no que as persoas planean, experimentan e comparten as súas viaxes.